Empezamos. Bueno, moi ben, moi bons días e, como sempre, vou dar conta dos asuntos máis importantes tratados hoxe na Consello da Xunta de Galicia e, como sempre, recordo que a totalidade dos asuntos está a súa disposición nas notas de prensa e nas webs das consellerías. Bueno, empezamos por capítulo de normamento, estamos pechando neste arranque de nova etapa os relevos derivados de algún cambio de estrutura nas consellerías e hoxe o Consello da Xunta de Galicia deu visto bo a 3 novos nomeamentos. O primeiro, nova Secretaría e Secretaria Xeral de Industria, posto de nova creación. A nomeada é Paula Uría Traba, que dende o ano 2020 era Directora Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais. Ferrolá, enxeñeira industrial, con especialidade en industria pola Universidade da Coruña, leva 2 décadas traballando na Xunta de Galicia, vinculada sempre ao ámbito enerxético. Agora asume esta nova responsabilidade, onde todo o que ten que ver co desenvolvemento enerxético, que é un factor clave, e o impulso da industria galega serán as súas tarefas. Por lo tanto, desexamos toda a sorte do mundo e a súa vacante vai no ocupar. Era Directora Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais, vai no ocupar, o seu nome o Consello da Xunta de Galicia, Pablo Fernández Vila, ourensán, do ano 1986, enxeñeiro de Camiños, Canais e Portos pola Universidade da Coruña, traballou en varias empresas do sector da construción, no sector privado, ata que se incorporou como funcionario de carreira da Xunta de Galicia o ano 2017. E dende novembro de 2020 ocupaba o posto de xefe territorial da Vicepresidencia Económica na Delegación Provincial de Ourense. Por último, o terceiro nomeamento, a Dirección Xeral de Política de Cohesión e Fondos Europeos, que, como recordarán, se creou na Consellería de Facenda para coordinar todo o que ten que ver con fondos de orixe en Europa, se nomea a Ángel Luis Tarrío Tobar, que é un home da casa, licenciado en Ciencias Económicas, funcionario de escala superior de Estatística dende o ano 1996, ocupou distintos cargos directivos no Instituto Galego de Estatística e chegou a ser o seu director xeral entre os anos 2008 e 2009. En estes últimos tempos exercía como subdirector de Planificación na Consellería de Facenda e Administración Pública. Xa digo que un empregado público con amplísima experiencia e que vai pilotar a xestión de algo tan importante como os fondos europeos e moito máis neste momento cos fondos Next Generation. Isto no que se refire ao capítulo de nomeamentos. Entrando xa nos asuntos vistos polo Consello, en Vicepresidencia Segunda, o Consello fixo un balance da actividade da Policía Autonómica, a Unidade de Policía Escrita, nos anos 20 e 21. 470.000 actuacións, casi medio millón. Das cunha cuarta parte, estou falando dos anos 20 e 21, estiveron, lóxicamente, vinculadas a todo o que tiña que ver coa pandemia e a vixiancia do cumprimento das obrigas que en aquel momento estaban vigentes. En números xerais, 86.000 inspeccións fixo a Policía Autonómica durante estes 2 anos, 53.000 dispositivos e 20.000 denuncias coa detención de 413 persoas. Saben que a Policía Autonómica ten funcións fundamentais, cada vez máis amplias, ademais, por iso a nosa insistencia en que se complete o cadro de persoal. Por darles algún exemplo, protexer as vítimas de violencia machista, 270 mulleres o ano de media, a súa vixiancia e o seu cuidado está escrito a xentes da Unidade de Policía Escrita, da Policía Autonómica, e por iso tivemos que incrementar no ano 2021 os efectivos dedicados a esta tarefa, pasaron de 86 a 92. Se encargan tamén, como saben, de velar pola protección dos menores. Fixeron neste período analizado casi 4.500 actuacións de todo tipo, traslado a centros, vixiancia do consumo de alcohol, presencia en casas de xogo, vixiancia do asentismo escolar e, ademais, fundamental a Policía Autonómica na protección das rutas do Camiño de Santiago, moito máis especialmente neste ano Xacobeo, protección do medio natural, do patrimonio cultural, investigación e vixiancia nos lumes forestais, en definitiva, tarefas xa coñecidas que se van incrementando. O malo é que non se incrementa, sino que disminuye, volvo a dicir, o número de asentes. Tiñan que ser 500 e agora mesmo a plantilla está en 367 e baixando. Por iso seguiremos insistindo na necesidade imprescindible xa nestes momentos de que a plantilla se complete.
Cambiando de Consellería de Educación, un acordo que afonda no compromiso que temos na Xunta de Galicia na atención á diversidade do alumnado e a plena integración de todos os estudantes. Galicia é a día de hoxe o sistema educativo máis inclusivo de todo o Estado. O 94% do alumnado galego con necesidades especiais está plenamente escolarizado. Recordarán que hai uns días asinamos convenios con 14 entidades que permitiron prestar servicio de comedor a máis de 500 estudiantes con discapacidade. Seguimos traballando nesta liña, por lo tanto, hoxe, no Consello da Xunta de Galicia, aumentamos un 8% as prazas de transporte escolar para alumnos con discapacidade de cara ao vindeiro curso, o curso que empeza en setembro. Que fixemos? Autorizar 16 convenios con outras tantas entidades de atención á diversidade para facilitar o transporte escolar adaptado a 394 alumnos, que son 31 máis dos que se asistían cos convenios anteriores. 1,2 millóns de euros que destinaremos a esta finalidade e que costea o 80% do gasto derivado deste transporte. Incluye, ademais, a 75 persoas auxiliares para que vayan nos vehículos con estes rapaces. Ao final, o que facemos son cubrir os desplazamentos de ida e volta desde os domicilios ata o centro escolar ou, se for necesario tamén, dende o colexio ata centros donde teñan rehabilitación aqueles que a necesiten, se que coincide co horario escolar estas terapias. Seguindo na Consellería de Educación, seguimos apostando por reforzar as habilidades lingüísticas, a ensinanza de linguas a través do modelo plurilingüe que está implantado a día de hoxe en 465 centros escolares de Galicia. Empezamos no ano 2010 con 58 e a día de hoxe son 465, 100.000 alumnos, máis de 100.000 alumnos, os que se acollen a este modelo plurilingüe. Bueno, pois, fundamental para que funcione este modelo os auxiliares de conversa, e o que facemos agora é volver a dotar as partidas económicas, ou se aprobou o Consello da Xunta, as partidas económicas orzamentarias necesarias para poder seguir mantendo e aumentando o número de auxiliares de conversa. Saben que a súa finalidade fundamental é complementar os docentes que traballaban xa nos centros escolares galegos, son profesores nativos, porque aparte de servir para mellorar a capacidade lingüística no idioma que impartan dos alumnos e alumnas, tamén sirven para darlles nociones e familiarizalos coa cultura dos países dos que son orixe. 466 auxiliares de conversa para o curso 2022-2023, foi o que hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia, que son 6 máis dos que había no curso anterior e, en total, con outras medidas de apoio que ten a Xunta de Galicia, fai que cheguemos que haxa o ano que ven 637 auxiliares de conversa en centros galegos. Digo, con este acordo 466, pero chegamos a casi 200 máis con outras medidas. 3,6 millóns de euros e, por darles algún dato máis, a maioría de auxiliares proceden de países de fala inglesa, 435, 14 de lingua francesa, 8 de portugués, 7 de alemán e 2 de chino. Xa digo, son 3,6 millóns e, en total, isto e outras medidas, 637 auxiliares de conversa no curso escolar 22-23. Cambiando de Consellería de Sanidade, o Consello da Xunta de Galicia aprobou un asunto que aproveito para volver a chamar a atención, como intentamos facer sempre, respecto a non remate, xa nos gustaría, non remate definitivo, ni moito menos, da pandemia que durante todos estes meses motivou tantas restriccións, tantos malos momentos e tantas medidas que hubo que adoptar dende a Administración. Bueno, pois a nos obriga é seguir preparados, seguir precavidos e, polo tanto, anticiparnos a calquer escenario posible que poida vir. Por tanto, non sabemos aínda se nos vindeiros meses haberá que poñer novas doses de vacina, de reforzo, non sabemos se serán as vacinas xa coñecidas, se serán vacinas novas, se haberá que combinarlas con outro tipo de vacinas para outro tipo de enfermedades, empezando pola gripe, e nin siquiera sabemos a día de hoxe se poderá ser suficiente de abondo cos centros de saúde para administrar as vacinas ou, o galla que non, houbera que volver a habilitar vacinódromos. Por lo tanto, a nos obriga, xa digo, isto non quere dicir que se vai a producir, pero nos obriga a estar preparados por si se producira calquera destas circunstancias, poder actuar sin perder tempo e con eficacia. Por iso, aprobamos a licitación para contratar servicios de recepción, almacenaxe e distribución de vacinas, de recollida dos viais sobrantes unha vez administradas, e tamén do material preciso para administrar todas estas vacinas, e todo o que supón
o dispositivo de administración. Xa digo que se trata de terlo todo preparado para, se fora necesario, actuar con máxima axilidade. Se trata dun contrato marco que pode chegar ata os 14,5 millóns de euros e, a partir deste contrato marco, o que habería que facer é ir tirando de contratos para ir adaptándose a situacións que se poderán producir. Xa digo que o gallá que non sexa necesario, ou si necesario que sexa en unha intensidade moi pequena, pero nos obrigue a terlo todo preparado para despois non ter que facer todo isto se chegar ao caso. Cambiando de Consellería, Consellería de Facenda, lembrarán que a semana pasada aprobamos a adquisición de novo equipamento tecnolóxico para a Administración galega, e igual de importantes son os aparellos, os dispositivos, como son as persoas para manexalos. E, polo tanto, o que fixemos hoxe foi autorizar o expediente de contratación do servicio, o nome Servicio de Administración dos Sistemas Informáticos da Xunta de Galicia, para entendernos en un centro de atención ao usuario, un CAU, para atender as incidencias que se produzan nos diversos centros que ten a Xunta de Galicia sobre a utilización diaria de todos os dispositivos informáticos, non só a Administración Xeral, tamén a Administración de Xusticia, en definitiva, todos aqueles servicios que son atendidos dentro da Xunta de Galicia. Son 5,6 millóns de euros que podría chegar, se o contrato se prorrogara na súa vixencia un ano máis, ata os 11,2. Seguindo con asuntos relacionados con novas tecnoloxías, a Consellería de Facenda, en unha sociedade cada vez máis digitalizada, o que pretendemos é que a maior parte da poboación galega teña, cando menos, competencias digitais básicas. 70% é o objetivo que temos para o ano 2025. Para acadar este objetivo, hoxe aprobamos poñer en marcha un plan de formación para que 45.000 galegos queremos que acaden competencias digitais nos vindeiros 3 anos. 45.000 galegos que a día de hoxe non as teñen, ou se as teñen, que as milloren. Son 8,7 millóns de euros para esta formación, que se fará basicamente a través das aulas CEMIT, que están distribuídas en varios concellos galegos, non sei cal é o número exactamente, 670 concellos galegos, e, ademais, nas zonas máis afastadas tenemos tamén unha aula móvil para impartir esta formación. E os alumnos que completen esta formación se les dará unha acreditación unha acreditación con 3 niveles. A primeira, competencias digitais básicas, que basicamente vai ser o grosso dos destinatarios desta acción. Tamén competencias digitais intermedias, que supón saber realizar tarefas un pouco máis complexas, crear e publicar contido na rede, programar sistemas digitais moi elementais, e despois habería xa un terceiro nivel que obterían a certificación galega en competencias digitais, o título Códix, que expide a Axencia Galega en Novas Tecnoloxías, e que, sen ninguna dúbida, o que o teña contribuye a mellorar a súa inserción laboral. Pero xa digo que o objetivo básico é dotar de competencias digitais básicas a xente que aínda non as teña e chegar a ese objetivo que lles decía antes de que o 70% da poboación galega no ano 2025 teña competencias digitais cando menos básicas. Por darles algún dato, actualmente, según o Instituto Galego de Estatística, o 87% dos galegos empregan Internet, en maior ou menor medida, pero empregan Internet. Isto supón o 85% máis que no ano 2010. Xa, por dar algún dato máis, indo por franxas de idade, o maior incremento de usuarios de Internet se está producindo nas franxas de maior idade. Nos últimos 5 anos, un 65% aumentou o número de galegos de entre 55 e 64 anos que usa Internet, e no tramo de 65 a 74 anos aumentou nun 123%. Lóxicamente, eran donde estaban seguras porcentaxes máis baixas, pero tamén se acredita que este tipo de medidas sirven para elevar rapidamente o porcentaxe de xente que accede a Internet e que ten competencias digitais, insisto, cando menos básicas. Cambiando de departamento, Vicepresidencia Primeira, hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou unha serie de medidas que se van a establecer para mellorar a competitividade das empresas galegas e impulsar novos proxectos industriais na comunidade. Estamos falando de liñas de axuda dirixidas a mellorar infraestructuras de parques industriais municipais ou para a creación de viveiros industriais. En total, entre estas dúas liñas son 4,75 millóns de euros que pretendemos que favoreza un investimento coas aportacións dos concellos de casi 7 millóns de euros. Na primeira liña, 3,25 millóns de euros, melloras en polígonos municipais, insisto, de 38 concellos, acondicionamento de infraestructuras viarias, sistemas de seguridade, mellorar a xestión de residuos, os sistemas de depuración, 120.000 euros como máximo por concello e un anticipo do 25%. E outra liña de 1,5 millóns de euros dirixidas á creación de viveiros industriais. Aquí a axuda chega a 240.000 euros e tamén
un 25% de anticipo. Seguindo en aspectos económicos, en Vicepresidencia Primeira, acordamos hoxe tamén unha medida para seguir impulsando a investigación do tecido empresarial e favorecer, seguir impulsando a I+D tan importante con axudas á industria, un plan para que sexan as propias empresas as que favorezcan o I+D, o seu propio I+D, a través de establecemento de centros propios de I+D nesas empresas. É un programa de axudas, dende logo, pioneiro en Galicia, nunca se fixo, e a día de hoxe só ten unha cousa parecida o País Vasco. En que consiste? En que imos a chegar ata 10 millóns de euros en axudas con intención de seleccionar, en principio, 3 proxectos para cada un investimento de 20 millóns de euros. É dicir, a Xunta de Galicia aportaría ata 10 millóns de euros e lle pediríamos estes 3 proxectos que completaran o financiamento outros 10 millóns máis ata conseguir os 20. Que requisitos deben cumprir as empresas que se seleccionen? Bueno, primeiro, compañías que teñan ou a súa sede central ou polo menos un centro importante de traballo en Galicia e que vayan a crear o seu espacio de I+D aquí, en Galicia, na nosa comunidade. As tarefas de investigación teñen que ser unha nova línea de actividade, é dicir, teñen que ser empresas que non tiñan ata agora un departamento como tal de I+D, iso é o que queremos que se adiquen a creelo, e que o teñan en funcionamento como mínimo un período de 5 anos. Os proxectos, ademais, teñen que contar un orzamento entre 3 e 20 millóns de euros, como máximo, como mínimo, o que se dicía antes, entre os 3 terían que completar eses 10 millóns de euros a maiores, pero poñemos un marxe máis amplio e a axuda máxima que recibirán en función da cofinanciación podería ser, se que ao final non se chegara a eses 10 entre as 3, de 5 millóns de euros que se repartirían, bueno, entre as empresas seleccionadas, desas 3, poderían ser 2, se que non se chega ao financiamento de 10 millóns a maiores que lles pedimos, pero esperemos que así poda ser. E pasados 3 anos, desde a Xunta, se faría un control para verificar que se están cumprindo todos eses requisitos e que, polo tanto, se cumpriu o obxectivo que, xa digo, é moi importante, é conseguir que empresas con sede principal aquí ou cun gran centro de traballo poidan ter un centro de I+D propio coa axuda da Xunta de Galicia e, ademais, coa contratación de persoal investigador en todos os casos. Outro acordo importante da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade que se refire á aprobación do terceiro programa de Muller e Ciencia, que abranguerá dende o ano 2022 ata o ano 2025. O obxectivo prioritario da Xunta, acadar a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres sempre, pero especialmente naqueles campos onde a diferencia sexa maior. Sen unha dúbida, todo o que ten que ver coa ciencia, coas carreiras tecnolóxicas, coas carreiras STEM, ali todavía hai unha brecha demasiado grande que temos entre todos, dende logo a Xunta de Galicia, contribuir a facer máis pequena e canto antes. Ao final, se trata de conseguir un sistema galego de ciencia igualitario, fomentar o enorme talento feminino que hai tamén para as ciencias e, polo tanto, que se visibilice e animar a máis mulleres mozas, sobre todo, a que emprendan unha carreira, a que desenvolvan a súa vocación científica e, en definitiva, lograr unha ciencia máis igualitaria e, tamén, por que non dicilo, un país máis competitivo. Por lo tanto, aprobamos o terceiro programa Muller e Ciencia, xa digo, período 2022-2025, cun orzamento de 44,7 millóns de euros. O obxectivo, por darlle números, é que 600 mulleres durante este período se incorporen ao ámbito investigador, no ámbito das ciencias, e que 30 ascendan a postos directivos dentro das empresas que teñan como tarefa principal ou como traballo principal algo relacionado coas ciencias. Por darlles unha idea, este é o terceiro programa, no anterior se conseguiu 524 mulleres incorporadas a estes ámbitos e 20 en postos directivos. Por lo tanto, agora o obxectivo é non só consolidar isto, senón ser máis ambicioso e subir a esas cifras. O programa consta de 50 medidas que son en torno a 4 eixos. Primeiro, dar visibilidade ás mulleres na ciencia, ese é o principal. Impulsar a igualdade no acceso e promoción das mulleres neste eido. Fomentar a igualdade nas institucións e nas empresas e tamén monitorizar, por si fixera falta unha medida de apoio adicional, ás mulleres que xa estén incorporadas a estes ámbitos. Case o 70% do orzamento do programa, 34 millóns, vai para este segundo eixo, que lles decía, impulsar a igualdade no acceso e a promoción das mulleres no ámbito científico. Varias medidas, por resumirles algunhas. Actuacións de apoio ás vocacións xa no bacharelato e un sistema de monitoreo nas etapas iniciais da carreira investigadora, é dicir, intentar que durante o período lectivo dos anos de bacharelato orientar, ou polo menos facilitar que aquelas mozas que queiran orientar a
a súa vida profesional neste eido, pois facilitarlo, e despois, cando empecen tamén, monitorealo para que esa tendencia de selección se poida consolidar. Despois, establecer criterios de discriminación positiva ao abeiro da Lei Ángeles Alvariño, aprobado no ano 2021, que os prevé, como, por exemplo, o fomento de plans de igualdade en entidades públicas e privadas, e favorecer tamén a presencia equilibrada de homes e mulleres nos proxectos de investigación que se subvencionen desde as administracións públicas e, dende logo, na Xunta de Galicia. Outra das partidas con máis fondos será dirixida a fomentar a igualdade nas empresas, 9,7 millóns de euros, e aquí accións específicas, pois financiar proxectos de mulleres en sociedades de capital risco, impulsar proxectos femeninos centrados no rural e que teñan que ver co ámbito da ciencia, ou implantar tamén protocolos antiacoso nas empresas. E hai tamén novas accións que incorpora este terceiro programa Muller e Ciencia, por exemplo, o programa Investigo, que busca xerar emprego en menores de 30 anos no eido de investigación e innovación, promoción de carreiras como informática ou as enseñarías, dentro das carreiras estén especialmente as que teñen que ver coas novas tecnoloxías informática e as enseñarías, as axudas talento sénior para a contratación de persoal de alta cualificación para I+D, mulleres, e achegas para a consolidación de unidades de investigación competitiva na que participen mulleres nunha porcentaxe elevada. Xa digo, son moitas medidas, un plan moi ambicioso, casi 50 millóns de euros, terceiro plan que eleva os obxectivos para superar os que xa se conseguiron no primeiro e no segundo plan. Seguindo coa vicepresidencia primeira, 4 asuntos relacionados coa conservación e impulso dos recursos naturais e culturais, que son unha parte moi importante do noso patrimonio e tamén do noso tecido económico, especialmente a través do eido turístico. En primeiro lugar, seguimos apostando por fortalecer unha das grandes ventaxas de Galicia, do punto de vista económico e tamén turístico, que é o que ten que ver cos espacios termais e co termalismo. Por lo tanto, aprobamos unha nova liña de axudas dirixidas a apoiar os concellos que teñen no termalismo un dos seus recursos principais. Son 800.000 euros dirixidos a 4 concellos galegos. O Concello de Ourense, nas termas das Burgas, nas coñecidas termas das Burgas, a Burga de Canedo e a Burga da Chabasqueira, que lembrarán que sufriu un incendio no ano 2019, aquí van destinados 500.000 euros. Na área termal do Bañiño, en Punsín, tamén se destina unha cantidade, na área termal de Barbantes, en Cenge, e, por último, na de Teáns, en Salvaterra do Miño. Son 500.000 euros nas Burgas e os outros 300.000 repartidos entre estes 3 concellos que lles decía. E máis aló destas axudas directas para estes 4 concellos, recordarlles a aposta da Xunta de Galicia, Lei de Aproveitamento Lúdico das Aguas Termais de Galicia, que nos converteu na primeira comunidade en ter un texto legislativo destas características. O segundo acordo no eido cultural e tamén con orientación turística, a declaración, e con esta serían 777 bens de interés culturais existentes en Galicia, declaramos ose BIC, ben de interés cultural, o funicular de transporte aéreo da empresa Novo e Sierra de Valga, que é un exemplo único da industria de produción cerámica e que a día de hoxe non se conserva en toda a comunidade autónoma ningún outro funicular industrial destas características. Hoxe foi declarado ben de interés cultural. Tamén, seguindo no eido do noso patrimonio e tamén con influencia turística, como os decía, hoxe dimos e visto bo o plan para destinar 1,4 millóns de euros a diferentes actuacións na illa de Ons, dentro do plan Xacobeo Next Generation, para destinar a bens de interés cultural actuacións concretas. O que queremos facer aquí na illa de Ons é melloras nas infraestructuras básicas de accesibilidade, xestión de residuos, sinalización ou control de aforamento de visitantes, na seguridade de que, aparte do que xa se leve investido no complexo das Cías Atlánticas e concretamente na illa de Ons, isto vai contribuir, sin unha dúbida, pois a seguir enriquecendo, insisto, un ben de interés cultural e, polo tanto, seguimos potenciando con esta actuación de 1,4 millóns de euros dentro dese plan Next Generation de casi 30. Seguindo tamén, sin salir do complexo CIES Ons-Sálvora, seguimos nas illas, pero aumentamos o radio de acción, a Xunta comezou, saben que esta semana, isto ten que ver sobre todo co apartado de medio ambiente, tamén turístico, pero cunha vertiente máis medioambiental, asinamos o luns a Alianza Galega polo Clima, no que participamos administracións, universidades e tamén moitas empresas para a loita con medidas concretas e adiantándonos a outras que logo serían moito máis difíciles de tomar, a loita contra todo o que ten que ver co cambio climático. Dentro desta loita se
marca este proxecto transnacional CIE-Son-Sálvora, que se aprobamos no Consello da Xunta, e que busca facer melloras nos hábitat neste arquipélago, en estas illas de CIES, Ons e Sálvora. Que pretendemos? Facelas, como decía, máis resistentes ao cambio climático e, ao final, para conseguir este objetivo, o que a actuación directa vai consistir en restaurar a súa paisaxe para que recupere a situación que tiñan hai 70 anos e que se foi degradando por diversas razóns, entre elas a presencia humana moito máis salientable. Isto o conseguimos a través dun programa Life Insular, que é un proxecto transnacional, o que hoxe lle damos a aprobación donde o Consello da Xunta de Galicia. Están dous países, España e Irlanda, vai non liderar Galicia e se actuará nestas illas que lles decía, tamén en illas irlandesas e na Isla da Graciosa en Canarias. Son 5, decía, CIE e Sálvora, Canarias, la Graciosa e unha illa de Irlanda. Buscamos actuar sobre dous tipos concretos de hábitats, as dunas costeiras e as matogueiras. Eliminar e controlar as especies exóticas, invasoras de flora, que proliferaron moitísimo nestes últimos anos, eliminar as plantacións forestais, que asan a primeira liña, e tamén aplicar medidas de protección frente ás actividades humanas, é dicir, establecer as coñecidas zonas de tránsito exclusivo e, polo tanto, excluir gran parte dos lugares polos que ahora pode haber tránsito humano, excluídos dese tránsito para preservar os ecosistemas que ali hai. Ademais, haberá medidas de sensibilización á poboación, xornadas específicas de formación, en definitiva, 5,2 millóns de euros para executar de 2022 ao 2026 nun proxecto no que participan dous países, España e Irlanda, pero que se centrará nunha parte moi importante nas illas galegas, e esa é a razón de que a lidere Galicia. E, cando remate este plan, ambicioso, xa digo, máis de 5 millóns de euros, estableceremos un plan de conservación para que todas as actuacións que se fagan ao abeiro deste plan teñan continuado tempo e sirvan para manter estes pequenos tesouros ou enormes tesouros que temos en Galicia nas nosas illas. Estes son os asuntos que tratamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia e quedo á súa disposición para calquera pregunta que queran facer. Sí, boas tardes. Eu quería preguntar precisamente relacionado co turismo e co impacto medioambiental. A Xunta anunciou que vai crear un observatorio de sostibilidade. E quería preguntar por que agora sí que a Xunta cree que hai algún lugar que este en perigo xa, en risco. E tamén quería preguntar se non cree que isto é contradictorio con estes mensaxes constantes para chamar a máis visitantes en lugares que xa están moi explotados, como, por exemplo, o Camiño. E, por outra banda, quería preguntar sobre a súa opinión acerca de que Feijóo reclamara a dedicación exclusiva no Parlamento de Galicia neses 10 días entre que dimitiu como presidente da Xunta e foi nomeado senador e, polo tanto, cobrou ese soldo como diputado. Gracias. Moi ben. A primeira pregunta, o explico que é unha perfecta explicación. Primeiro, se trata dun proxecto transnacional que facemos con Portugal, con norte de Portugal, e o que se trata é precisamente de manter a magnífica situación que temos agora, pero tamén actuar con previsibilidade. Me escoitarían decir en anteriores ocasións bastantes veces que estamos nunha situación óptima a día de hoxe para que ese novo turismo que evolucionou durante a pandemia e que vai durar uns cantos anos, pois evolucione hacia espacios máis abertos, en contacto coa natureza, é dicir, poña, como xa está poñendo, estamos vendo nas cifras turísticas de recuperación, os seus ollos e as súas preferencias de destino en Galicia. Por lo tanto, o que temos é que actuar para que a situación envesable que temos agora e que por eso fai que moita xente nos queira visitar se manteña no tempo. Por lo tanto, actuamos con prevención, non hai a día de hoxe, afortunadamente, ningún risco como estamos vendo noutros lugares de turismofobia, nin de masificación, pero que queremos traballar para que ningún caso se produza. Eso é perfectamente compatible con pedirlle a moita xente que nos visite, e creo que todo é perfectamente sostible se tomamos as medidas. O que non tería ningún sentido é saber que imos ser un destino en crecemento a partir de agora, sin ninguna dúbida, e non tomar as medidas para que eso sexa compatible coa sostibilidade e co disfrute tamén dos que vivimos aquí normalmente. Por lo tanto, creo que unha medida de prevención obligada que, insisto, tomamos cos nosos veciños de Portugal, sen que a día de hoxe haxa ninguna situación de risco, ni moitísimo menos. Respecto a outra pregunta que me fai, eu creo que é normal que durante 13 anos o anterior presidente da Xunta de Galicia foi diputado e membro do Goberno
a súa retribución era como membro do goberno, en ningún caso non tiña dedicación exclusiva como diputado e, polo tanto, non cobraba como tal. Durante un tempo, a súa actividade foi únicamente diputado autonómico e, polo tanto, durante ese tempo, que foi un tempo curto, tivo esa retribución. Creo que é algo absolutamente normal. Se caixo anormal sería unha cousa diferente. Sí, presidente, ligado coa primeira pregunta que lle fixo a compañeira, non sei se nese Observatorio de Sostenibilidade se vai a facer un estudio específico de Santiago. Neste momento é o enclave galego, o lugar de Galicia que podería sufrir esa masificación ou eses problemas de turismofobia. Non sei se se vai a facer un estudio específico sobre Santiago e se se vai adoptar algunha medida tendo en conta o aluvión de persoas que se vai a chegar aquí a Compostela. E despois dúas cuestións máis relacionadas coa alza do prezo do combustible. Galicia, en estes momentos, o lugar de España donde máis caro é encher o depósito do coche. Gustaríame saber a que atribúe vostede esa situación, porque aquí é máis caro que no resto de España, que tamén está sendo caro, pero aquí é máis, e se a Xunta de Galicia vai adoptar algunha medida, máis alá de queixarse ou responsabilizar o Goberno Central, se se vai adoptar algunha medida no ámbito galego para tratar de paliar os efectos desa alza do combustible. Bueno, a primeira pregunta, non, é que xa existe ese plan. Hai un plan de sostenibilidade turística no que colaboramos o Goberno Central a través do Ministerio de Competencias en Turismo e a Xunta de Galicia. É unha parte aporta o Concello de Santiago, un plan que xa está en vigor, falo de memoria, máis de 2 millóns de euros que aportamos, unha pequena parte ao Concello de Santiago e despois 50% ao Ministerio e a Xunta de Galicia, precisamente para tratar o caso específico de Santiago, que ten a enorme sorte de ser punto final de todos os camiños e, por lo tanto, converse moita xente aquí, o estamos vendo, e necesita unhas medidas en ese sentido de sostenibilidade especiais. Se está desenvolvendo e, por lo tanto, hai medidas. A cousa é que se xa máis ou menos coñecidas, pero se está traballando e hai reunións da Xunta de Galicia co Concello, que ademais é o promotor e o principal responsable da súa execución, pensando precisamente neso, que necesita un tratamento específico para que se poida compatibilizar, que creo que é perfectamente posible, a presencia moi elevada de persoas aquí coa sostenibilidade e a convivencia e a comodidade dos que aquí están vivindo. O sea, que eso se está previsto especificamente porque, efectivamente, é unha necesidade lóxica. E respecto á segunda pregunta, bueno, efectivamente, ten razón vostede, as cifras nos sitúan nun dos lugares da península cos combustibles máis caros. Non se trata de botarlle a culpa ao Goberno Central. É certo que as medidas que se tomaron para a rebaixa de combustible enseguida quedaron sin efecto e foron reabsorbidas outra vez pola alza de combustibles. Saben que no seu momento tomamos medidas referidas a impulsar o establecemento de gasolineras das chamadas en bandeira, gasolineras low cost, e ao mesmo tempo moi vixiantes a través do Consello Galego da Competencia para vixiar que se cumpriran as reglas a este respecto. Bueno, seguiremos perseverando. Ao final, isto tamén é unha cuestión de mercado, supoño que tamén da situación xeográfica na que estamos, un conxunto de medidas, é dicir que non me gusta ver que os precios son de media máis caros que en outros sitios, pero seguiremos vixiantes dentro da capacidade que temos. Como medida específica vai ser adoptar nesa lógica que se facía, que era apostar polas gasolineras low cost, que en principio vese que non está dando resultado, porque aquí sigue sendo máis caro. O mellor, se non estiveran esas medidas, pois todavía teríamos unhos precios máis elevados, quero pensar, pero seguiremos perseverando e, desde logo, falaremos coas operadoras. Volvendo ao tema do plan para conservar as illas, vai supor algún tipo de limitación adicional a visitar, por exemplo, as CIEs, que sí que é verdade que hai moita xente, sobre todo en verano? No, en principio non. Se trata precisamente un pouco na liña da resposta que me facía a súa compañeira de previr e de intentar que todos sigan esta situación. Hai unhas medidas de cupo e de limitacións de visitas que a día de hoxe deberían ser suficientes. O que queremos é non impedir que vaya xente, senón ordear esos fluxos de xente pois por algúns sitios polos que non se poderá transitar para non pisar as zonas de dunas, pero non, en principio non tería por que levar aparellado unha disminución de visitantes. O que queremos precisamente é que os visitantes que poden ir agora o poidan seguir facendo durante moitísimo tempo. Bo día, dúas cuestións. A primeira é, o domingo afirmaba que unha das peticións que lle podería expoñer ao Goberno Central sería de habilitar unha liña de financiamento para Altri. Entón, a cuestión é, considera que o proxecto de Altri ten cabida no financiamento dos PERTE que están actualmente aprobados? E a segunda cuestión é, o luns, despois da reunión que tivo cos líderes da oposición, tanto Formoso como Ana Pontón falaban, indicaban, abrían as portas un pouco
a aposta por unha reforma do Estatuto da Autonomía. A pregunta sería, estaría vostede disposto tamén a ir por ese camiño? Gracias. Ben, a primeira, mañán teño, por certo, unha reunión, unha comida de traballo coa vicepresidenta, con Nadia Calviño. Por suposto, este será dos temas que de logo eu porei enriba da mesa, con independencia de que tamén o faga cando teño ocasión co presidente do Goberno. A día de hoxe, os fondos Next Generation adicados á industria, que estaban en torno aos 28.000 euros, están sin gastar e sin asignar 25.600. É o único sector industrial, pero eu pode haber algún máis, pero creo que a día de hoxe o único sector os que se van destinar fondos Next Generation, cuxa distribución está ou se reservou o Goberno Central o 100%. A ver que hai outros onde se dá unha participación ás comunidades autónomas, non hai PERTEs autonómicos en materia de industria, e, polo tanto, estou absolutamente convencido de que o proxecto de Altri, me escoitaron dicir moitas veces, un antes e un despois para Lugo e para Galicia no sector forestal, ten que ter financiamento de fondos europeos. Non se entendería outra cousa e non tería ninguna lógica, e, de logo, non respostaría a objetividade. Pero, xa digo, a día de hoxe hai casi 26.000 millóns de euros dos fondos Next Generation para a industria que non teñen asignación. Eu entendo que, creo que todo o mundo entenderá que unha parte teñen que vir para un proxecto que ademais cumple todos os requisitos en canto a economía circular, bueno, en canto a todo aquilo que se nos dixo que iba a ser prioritario para financiar, e, por lo tanto, eu agardo que non haxa ningún problema. O problema a día de hoxe é que siguen transcurrindo os prazos e necesitamos saber canta cantidade se vai adicar para poder empezar a investila e que ese proxecto sexe unha realidade. Por tanto, vamos, sería, digo, a palabra non é sorprendido, sería insusto, dende logo Galicia reaccionaría se non houbera financiamento para este e para outros proxectos industriais en Galicia que o merecen igual que en outros sitios. E a outra pregunta era, perdón? Sí, bueno, esa pregunta creo que xa respostei, unha pregunta nese sentido o día que tivemos as reunións. Mire, eu creo que no tema de transferencia de competencias hai que ser ambicioso, pero tamén hai que priorizar. Agora mesmo temos enriba da mesa dúas que creo que non tería que haber ningún problema para avanzar rapidamente, que son a transferencia da P9 e a transferencia das competencias de ordenación do litoral. Por tanto, isto se pode facer xa, abrir a mao a que é necesario reformar o Estatuto e tanto como darlle a razón ao Goberno cando o Goberno Central non a ten. Non é necesario reformar o Estatuto para ter esa competencia, por lo tanto, eu pido que avancemos en todo eso e, sinceramente, creo que co programa que estamos encarando e cos frentes que agora mesmo temos abertos ou estamos traballando, sin negarme eso absolutamente, a día de hoxe teño que dicir que non o considero unha prioridade frente a outras cousas que hai que atender e hai que dedicarlle moitos esforzos, moitas horas e moitos consensos antes que iso. Sí, presidente, dúas cuestións, unha sobre o derrube do viaducto da A6, non sei se hai contactos co Ministerio de Transporte sobre causas e posibles alternativas, e outra, que acaba de mencionar a reunión de mañá con Nadia Calviño, que outras cuestións levan a xenda. Bueno, onte recibí unha chamada do delegado do Goberno, onte a tarde, para darme conta bueno, pois da situación, do que acontecera. Un día despois estiveron vendo as causas e, bueno, un pouco as primeiras impresións. É certo que a día de hoxe non se coñecen as causas con precisión, eso foi o que me dixo, se seguía investigando e estudiando o que aconteceu, e tamén, bueno, me falou eu lle preguntei tamén cal eran as previsións respecto a restablecemento de unha comunicación tan importante como agora mesmo é vía de entrada e saída de Galicia. Agora, como saben, vai por en estrada nacional, con todas as complicacións que está tendo para certo tipo de transportes pesados, bueno, todo moi complicado, non? O que lle pedín é que manterme informado sobre a evolución, bueno, por suposto, sobre as causas, pero tamén, sobre todo, sobre as previsións para restablecer canto antes a normalidade e que neste tema se actúe coa maior transparencia e se houbera responsabilidades, eu non o sei a día de hoxe, por suposto que se depurasen, pero creo que o que xa se pode pedir, e así o transmitín o delegado do Goberno, é ter esa información e que se aceleren na medida posible todas as obras que sexan necesarias, preservando a seguridade, por suposto, pero que canto antes esas comunicacións estén restablecidas, porque xa nos está empezando a chegar a dificultade que certos transportes, estou pensando, había moito tráfico aí hacia os portos galegos do norte, pois ahora mesmo están moi comprometidos tráfico por aí e, por lo tanto, sería necesario restablecerlo canto antes, pero en xeral tamén, ademais, nuns meses turísticos como os que se avecinan.
Nadia Calviño tamén, bueno, dixe, lóxicamente, é unha senda de traballo aberta, non hai un orden do día precisado, pero o interese da Xunta de Galicia, sen unha dúbida, é falar de proxectos que teñen que ter financiamento europeo e que a día de hoxe siguen tendo moitas incertezas. Son os acoñecidos, algo tan fundamental para Galicia, miles de postos de traballo, directos, indirectos, a consolidación de Stellantis con novos proxectos, novas plataformas, novos tipos de vehículos, necesita apoio europeo, igual que se está comprometendo na automoción noutros lugares. Acabamos de ver que o PERTE, polo menos o primeiro PERTE, Stellantis quedaba fora nunha gran parte, eu agardo que me dé certezas de que eso non vai ser así e de que terá un apoio dos fondos Next Generation. Insisto, é que hai 26.000 millóns de euros sin asignar e siguen pasando os días nunha cuestión a que os prazos son moi importantes. Por tanto, falaremos diso. Falaremos tamén de Altri, foi unha pregunta anterior, e falaremos tamén de outra serie de proxectos que son prioritarios para Galicia e necesitan certezas canto antes. Xa non podemos seguir falando deste tema, hai que empezar a actuar e a concretar. Se eu transmitirei, eu agardo que sexa sensible, non tería ningún sentido que vexamos como se están comprometendo noutras zonas de España e aquí se nos sigue sin dar ninguna concreción. Non a nós, senón os miles e miles de persoas que poderían ocupar eses postos de traballo, os concellos que salirían beneficiados e as empresas que queren investir en Galicia pero necesitan ese apoio complementario é fundamental. Por tanto, eu transmitirei, ou agardo que sexa unha reunión dende logo cordial, pero tamén efectiva, insisto, con certezas que volverei a transmitir si, ao final, agardo que si, se xa recibido canto antes polo presidente do Goberno. Bos días, presidente. Bos días. Hoxe soubose que o Hospital da Coruña vai administrar a terapia contra o cancro CAR-T. Quería pedirles unha valoración do que supón para Galicia e preguntarlle se está previsto que dende este hospital se administre tamén noutras comunidades autónomas, porque non está o sistema extendido a todo o país. Graciñas. Pois mire, deso só lle podo decir que efectivamente demostra unha vez máis que estamos a vanguarda a sanidade pública galega en moitísimas terapias fundamentais, demostra que os investimentos que se fai renden a pena, que temos magníficos profesionais e respecto á súa extensión a outros lugares, como entenderá que iso ten que ser unha resposta que especificamente lle dan dende a Consellería de Sanidade. Eu non teño esos datos. Sí, hola, bons días. Bos días. Quería preguntar varias cuestións. A primeira é, onte pola noite, soubese xa da desaparición, por así decirlo, do Hospital da Casa de Galicia, porque finalmente foi subastado e mercado por Círculo Católico, que é outro hospital de Uruguai. Comento isto porque fai 8 meses, cando foi intervido Casa de Galicia, o expresidente xa Feijóo aseguraba que era a mellor opción porque se mantería a independencia do hospital e que podería, dese xeito, seguir operando como Casa de Galicia. Que parece que 8 meses despois desaparece absolutamente calquera rastro de galeguidade nun dos centros máis emblemáticos da migración. Outra cuestión relacionada con unha problemática que están denunciando as asociacións de hostelería, que incluso están xa chamando as propias asociacións e sindicatos a gran evasión, é dicir, que non están atopando persoal, principalmente camareiros ou persoal de cociña, para afrontar, digamos, o que estábamos falando antes, o incremento turístico, porque a xente non aguanta nestes postos. Quería saber se xa avaliou esta situación co sector ou se a Xunta ten previsto facer algo en relación a isto, que son postos que ata agora non había problema, igual que o problema da construcción, os obreiros, faltan peóns, albañíls. Está habendo moitísimos problemas en moitos sectores nos que antes non había para atopar traballadores. E depois unha última cuestión é onte o personal de Verín, onte o Antonte emitiu un comunicado criticando duramente a situación do Hospital de Verín, especialmente en atención primaria, por falta de médicos. Onte volvía a Asociación de Usuarios e Pacientes de Santiago a mandar un comunicado dicindo que estaban saturadas as urxencias, outra vez, que había xente nos corredores. Mandou varios comunicados o sábado e domingo asegurando que chegou a haber hasta 30 pacientes en corredores e algúns de máis de algún día. Quería preguntar se está facendo algo a Xunta porque
os últimos anuncios din que hai reunión co sector, pero o sector, digamos, os sanitarios síguense queixando e non aceptan a reunión que vostedes mantiveron cos xefes das áreas sanitarias, que din que non están representados por eles. Gracias. Vale, moi ben, vamos a ver. A primeira, respecto á situación en Uruguai. Bueno, mire, afortunadamente hai outras moitas institucións que manteñen a galeguidade e a presencia de Galicia activa, non só de tempos pasados en Uruguai e no resto dos lugares onde hubo migración galega, onde hai presencia galega ahora mismo. Por lo tanto, é dicir que eso supoña a desaparición da galeguidade en Uruguai e Montevideo, non podo estar de acordo. O que sí que nos preocupa dentro do principio é que a actividade asistencial que mantén a Xunta de Galicia, que está axudando a moita xente, a galegos de orixen ou descendentes con poucos recursos ali, se sigue mantendo e iso foi o que intentamos garantizar e creo que garantizamos. Iso o primeiro. Respecto á segunda pregunta, que era a falta de persoal. Bueno, saben vostedes que isto efectivamente, primeiro, é un problema real, o din todos os profesionais da hostelería, e é un problema xeral. Non hai máis que ver un repaso da actualidade nacional para ver que a falta de persoal agora que empeza a temporada turística e agora que estamos tendo tan boas cifras turísticas en Galicia, efectivamente é unha circunstancia que está sucedendo. As causas son variadas, ni sequera os profesionais da hostelería acertan a dar cunha solución máxica, nin dar coa tecla, pero é certo que na parte que nos toca a nós, por suposto, tenemos que intensificar e pedir tamén ao Estado que ten as competencias en materia de inspección de traballo, nós tamén, inspección turística, que estas inspeccións se intensifiquen para ver que todo este en regra, que se está traballando de acordo coas condicións, que non hai emprego submerxido na hostelería, ou se hai que detectalo, tamén facer uns controis nas ofertas de emprego e nos rexoitamentos que se producen e incentivar tamén a incorporación da xente a este mercado laboral. Efectivamente, é difícil de entender, ás veces, ver cifras de desempregados e demanda altísima, continua, de postos de traballo en determinados sectores na hostelería. Por tanto, este é un problema que temos que solucionar entre todos e que non ten a solución solo a administración, nin a teñan probablemente solo os profesionais, e por ver iso nun lado positivo, isto demostra que agora mesmo, xa digo, está recuperado o sector turístico, por lo tanto, de repente se incrementou, e máis se incrementou moi rápida o funcionamento de centros, a demanda, a ocupación, e isto deriva nesta situación que, dende logo, temos que seguir afrontando e estou totalmente de acordo. E respecto á terceira pregunta, bueno, vostede me di casos puntuais. Nos Sergas traballan máis de 40.000 persoas, hai un montón de, non só na primaria, hospitais, centros de saúde, PACs, un montón de situacións, e a veces se producen problemas, teño que decir que intentamos solucionalos inmediatamente, e son ser problemas puntuais, non continuados no tempo, digo, nun lugar concreto. Outra cousa son as demandas dos profesionais, moi respetables, que intentamos atender, e cando non se pode, ou cando non teñen razón, explicar tamén por qué, porque actuamos desta maneira. Eso foi o que intentei precisamente nas reunións que tive en Olús cos líderes da oposición, e volver a decir outra vez, e o trasladarei cando teño ocasión, que eso non vai solucionar todos os problemas, pero respecto da primaria, que é un problema recurrente, o feito de que se nos permita facer un MIR extraordinario, se permita, onte tive ocasión de asistir á inauguración do Congreso Español de Medicina de Urxencia que se está celebrando en Vigo, e era un clamor de todos os profesionais, non só de Galicia, que se cree a especialidade de Medicina de Urxencias. Dos 90 homes e mulleres que están facendo médicos a formación en MIR de atención primaria, entre 20 e 30 xa dixeron que se iba a ir ás urxencias. Se houbera esa especialidade, eses 20 ou 30 médicos estarían facendo a especialidade en urxencias, estarían ben formados e non se restarían 30 profesionais a atención primaria que se teñen que incorporar ahora. Por lo tanto, hai unha serie de medidas que hai que cumplir e non seguiremos falando. O que decía vostede da interlocución cos profesionais de medicina interna, lóxicamente a administración que ten que ter interlocutores. Estos son os interlocutores, puxeron unhas demandas, tuvemos unha reunión, intentamos chegar a acordos e, lóxicamente, con eles hai que pechalos. É imposible falar con todo o mundo porque todo o mundo ten as súas inquedanzas. O que hai que facer é canalizalas, órganos de representación, e con eso intentar chegar a acordos, senón é imposible funcionar. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias.